Ola, douvos a benvida. Hoxe acompáñanos Iria Folgado, oboísta internacional a día de hoxe, pero que naceu e creceu en San Sadurniño, e imos falar con ela sobre a situación das mulleres no mundo da arte. Benvida, Iria, que tal? Todo ben, moitas gracias por terme aquí hoxe. Bueno, Iria, ti que naciches e creciches aquí en San Sadurniño, que és unha persona que ademais é moi apegada á nosa terra, gustaríame que empecéramos esta entrevista contando un pouquiño que recordos tes da túa primeira etapa, como te achegaches á música sendo unha nena. Pois sí, eu, como ben di, sigo moi ligada a esta terra, porque, tamén é unha parte de min, e seguramente influenciou moito pois a miña vida tanto laboral como persoal. Veño dunha familia, que sempre gustou da música, aínda que non se dedicaran nin profesionalmente, nin tocaran un instrumento así de maneira profesional. Eu fui un pouco a primeira neste mundo da música clásica, pero sí, sempre recibí un gran apoio por parte da familia, sobre todo sobre os meus pais, non? Que esta carreira tan complicada, difícil, dura, sen ese apoio emocional e económico, tamén é importante, pois non sería posible. Despois os meus comezos tamén na música directamente foron bastante abstractos, porque foi a partir dunha profesora do CPI San Sadurniño, do colexio, que era a miña, creo que era daquela a miña tutora, Lola. Lola, sí. Sí, que era a nai de Álvaro, sí. Exacto, que era meu compañeiro daquela de clase. Pois el creo que empezara un ano antes que a min o conservatorio, ir ao conservatorio, non sei por qué, non sei se é porque, sempre foi unha nena moi creativa, con moita imaginación, e facía moitas actividades, non sei que, pois aconselláronme ir ao conservatorio. Vamos, que empezaches casi sin querer. Totalmente. Os meus comezos foron completamente abstractos. Tanto tamén a elección do instrumento como os meus comezos. Entón foi así... Empezaches moi noviña? Aos 9 anos. Normalmente empezase aos 8, e despois aos 9 anos. Claro, esa idade aos 9 anos, que ao mellor tamén foi así un pouco por casualidade. Sí. Non sei se ti, xa non digo a nivel música clásica, pero se tiñas ao mellor algún referente á hora de chegarte á música, ou se nos inicios, nos primeiros anos, botaches ao mellor de menos, pois, ter algún, como algunha figura na que te puideras mirar, ou algún referente feminino nese sentido. Claro, feminino, non. Claro. A historia é, claro, isto foi cambiando durante os anos moitísimo, pero moitas veces os instrumentos teñen xénero. Que curioso, sí. Sí, os instrumentos moitas veces teñen xénero. Normalmente, por exemplo, nós coñecemos unha orquesta, temos instrumentos de corda, violíns, chelos, depois temos vento-madeira, que serían os oboes, as flautas, clarinetes, fagotes, e depois temos o vento-metal, trompetas, trompas, trombóns, tal. Está claro que, os instrumentos de vento-metal son masculinos. Os instrumentos de vento-madeira foron durante moitos anos tamén masculinos. Vale. E na corda... Ata os máis pequenos? Sí. Despois, creo que os primeiros integrantes, quizáis mulleres, podían ser na corda. Claro que durante todos estes anos eu xa crecín nunha sociedade musical onde a muller xa estaba integrada no mundo orquestal, claro está. Pero, todos os meus profesores foron homes. E despois as miñas referencias orquestais, que a primeira foi a Sinfónica de Galicia na Coruña, e os 3 oboístas eran homes. E que ibache dicir, vese ao millor esa diferenza tanto a nivel horizontal, por tipo de instrumento, pero entendo que tamén se ve a nivel vertical, a hora de canto máis autoridade tes ao millor nunha institución como unha orquestra, diminúe un número de mulleres ou non sei se... Sí, tamén, en plan, hoxe en día non, hoxe en día creo que xa está todo bastante máis equitativo, porque eu, por exemplo, xa teño un posto de solista na orquesta, non? Xa non é a muller que vai nun posto de tutti, non? En plan, de estar por ali no medio, senón que xa teño unha praza de liderazgo ou de solo, onde teño o meu espazo sempre de tocar
pois pasaxes soa e cousas así, non? Pero sí que sigue habendo seguramente algún estigma sobre as mulleres de, bueno, de non poder optar aínda a esos postos de liderazgo nunha orquesta por X ou por Y, que todos sabemos, non? Sí, como que ao mellor, bueno, síguese dudando de certas capacidades ou de... Ou de fortaleza psicolóxica, non? Creo que iso un pouco... Claro, porque tamén estades exacto, como metidos a moita presión. Exacto, o sea, non operamos, non se nos morre ninguén, pero... non ningún concerto, en principio, pero é unha presión psicolóxica coa que hai que saber xogar. Hai un xogo mental moi importante na nosa carreira. Estar sempre subido a un escenario. Exacto, e ter todos os ollos apuntándote a ti. Sodes moitas persoas que tedes que estar acompasadas. Exacto. Entón é pois un traballo de moita presión e claro, a veces podese dudar da fortaleza psicolóxica que poda unha muller ter para liderar pois unha orquesta ou etcétera, etcétera. Ou das horas de dedicación, entendo tamén. Sí, as horas de dedicación aínda bueno. Quero dicir, non sei se ao final sendo mulleres pode pesar o prexuízo pois ao mellor de cando decides ter fillos ou tal, que iso tamén xogue na túa contra, como xoga noutro tipo de choice. Pode ser, eu aínda non o descubrín. Bueno, pero sí, non digo que non, seguramente será parte do xogo, non? Un pouco, pero bueno, teño que dicir que, por exemplo, na miña orquesta, pois hai moitísimas mulleres tamén en postos importantes, de feito, temos 3 concertinos que son os primeiro violín, que está sempre como sempre como é o xefe da orquesta, non? Temos o director e despois temos ese primeiro violín que é o concertino, e na nosa orquesta temos 3 e 2 son mulleres. Entón, creo que xa quere dicir bastante, totalmente, e despois son 2 mulleres asiáticas. Vale. Non? Que creo que tamén isto é moi importante dicilo, xa que tamén... Sí, claro, xogan cunha doble discriminación. Exacto. Claro. Xa non só por ser muller, sino tamén por ser muller na súa cultura, quizás nunha cultura máis de sumisión á muller. Sí, de outros patros culturais, claro. E, bueno, tamén é importante. Claro, é que eu dicícho dos referentes porque sí que é certo que o mellor, e sobre todo unha nena, claro, que temos menos información ás idades, sempre os primeiros nomes que lle ven a xente que o mellor non está dentro dun mundillo de música clásica, os grandes compositores son todos homes, entonces por iso che preguntaba nos inicios se botaras de menos ao mellor eses referentes, claro. Claro, nos inicios era unha nena de 9-10 anos, pois non, pero eu tive sorte que sempre tiven o apoio de calquer tipo de profesor, cada proba que fixen, etcétera, etcétera, que sempre se me valorou por o talento que tiña, polo traballo que ofrecía, pola interpretación que ofrecía nese momento, e non se era home ou muller. Que eu creo que iso, na música clásica, mira que a xente di, super tradicional, non sei que, da élite, bla, bla, bla. Creo que estamos máis avanzados que a mellor outras categorías de música, por exemplo, comercial, pop, etcétera, nos que a imaxe a mellor pesa moito máis. Exacto, porque nós, ou seja, sabemos todo o esforzo que hai que facer, non? Como un deportista de élite, ou etcétera, etcétera. E creo que se valora moitísimo nun concerto, nunha proba para entrar nunha orquesta, ou que sexa, a calidade artística que tes, que estás ofrecendo. Entón, non miras tanto se é home ou muller como o que ti podes ofrecer, non? Que tamén, dentro da música clásica, despois hai diferentes categorías, que podemos falar máis adiante, non? Pero, no normal, creo que estou orgullosa de que, polo menos, a miña disciplina, que é a música clásica, aínda se valore o produto e non a persoa que... Xa, que o expón. O sea, que o produto non sea a persoa, basicamente. Exacto. Exacto, como, por exemplo, nas outras disciplinas ou outras categorías musicais... Sí, pode vender máis a persoa que o que está facendo. E, ao final, é máis o produto en sí, que sí, que na música clásica tamén, porque hai discográficas e hai pero bueno. Pero hai unha base artística que ten que ser de calidade. Claro, ademais falábamos dos teus inicios, a túa carreira foi como en ascenso. Sí, por sorte. Pero además, como casi, jova meteórico, estás nunha das principais orquestas de Berlín, que non é dicir calquera cousa.
Entón, bueno, non sei como estás vivindo esta etapa agora mesmo. Hombre, síntome pois moi privilexiada, moi agradecida por todas estas experiencias que estou a vivir, non? De poder colaborar con músicos e músicas de renome, de poder crear tamén os meus propios proxectos, de poder gravar o meu propio disco, organizar unha tour, unha xira por España, de poder viaxar por todo o mundo, que é algo que tamén que me encanta, e que eu poda facer traballando, pois é algo tamén, pois, espectacular, non? É como vivir casi un soño. Claro, nesta etapa que xa estás como nunha... Bueno, xa levas anos de feito, pero xa estás nunha etapa máis profesional, non? Sí. Que agora mesmo, pois iso, é a túa profesión, é a túa carreira. Eu non sei se notas, como falábamos antes, que en algúns aspectos sí que pode estar pois máis masculinizada. Non sei se notaches, ou ao mellor non ti nas túas propias carnes, pero ao mellor puidaches notar ou ver casos de, pois ao mellor estas diferenzas ou dificultades ou mesmo obstáculos de algunhas compañeiras ou ao mellor de ti mesma en algunha ocasión. Eu tive a sorte que non sufrín na miña propia pel, non, por así dicilo, que, como dicía antes, creo que sempre se me valorou por o traballo e o talento e, bueno, o que ofrecía, e vese cos resultados que nunca me negaron nada que non merecera, por exemplo, non? Hai cousas que tampouco non logrei, non é todo rosas, pero... Pero que se nota que non levantaron a compañeiros homes e a ti non... Bueno, eu creo que nunca sentín iso, e se algunha vez gañou un compañeiro home, creo que foi merecido. Exacto. Pero claro, falando así da música no xeral, non? Pois, claro, eu podo falar moito máis do que a música clásica, pero despois o único contacto que tiven con outro tipo de categorías musicais foi o ano pasado, porque participei na gala de premios Más Músicas en Madrid, onde fun galardonada pola categoría de música clásica. Claro, pero aí xuntades vos todas, claro. Entón, aí, nese momento, foi cando eu pude ver ou escoitar testemunhas de outras compañeras galardonadas de outras categorías, como pop, rap, bueno, 50.000 categorías que hai. E claro, aí daste conta de verdad que para elas non é tan fácil como a min, porque eu dixen. Porque claro, o meu discurso foi de agradecemento polo galardón e que etcétera, non? O compromiso que teño coa figura da muller no mundo da música, pero elas de verdade tiñan algo que demostrar, non? E que denunciar, non? Por exemplo, pois claro, no mundo dos festivais, cantas mulleres hai nun cartel e cantos homes, por exemplo, nas discográficas, contratos, condicións, despois o que falábamos antes, como se mira a muller, mírase... Como tratan a túa imaxe. Claro, ves a muller como produto ou vese o produto que está a vender esa muller. Claro. A idea, o proxecto. Entón, eu creo que para iso creo que é máis complicado que na música clásica, si, eu digo en serio, porque a música clásica foi bastante retrógrada, por exemplo, pois na orquesta. Na orquesta hai anos, nos anos a 60, non había ningunha muller, ou había só unha muller que era arpista, porque a arpa non pode ser instrumento de homes. Claro. Cousas así. Sí, ou ata antes había orquestas segregadas ata por razas. Exacto, pero eso foi mellorando, foi evolucionando e, de feito, a día de hoxe, eu non sufrín esa desigualdade. Pero claro, se agora nos metemos dentro da música clásica, claro, temos o mundo da orquesta, que é o meu, por así decilo, que é quizáis o máis doado, non? Porque ti fas a proba, se lles gustas ben, e se non, non. Se és muller, home, e teñes o pelo loiro, negro, o que sexa. Pam. Despois temos o mundo dos solistas internacionais que tocan á frente dunha orquesta, que son os que teñen a mellor os contratos coas discográficas, con axencias, para moverse, etcétera, que aí sí que pode, quizáis, estar un poquinho máis relacionado co tema, co produto, porque a mellor xa tes que ter un físico, claro, unha imaxe, pero aínda así se segue valorando o que é a calidade artística. Claro. E despois que dende xa fai moitos anos, dende sempre, houbo solistas, tanto mulleres como homes.
Que pasa? Que a mellor había máis solistas mulleres de corda e non de vento. Xa, o que falábamos antes, O que non? falábamos antes. Pero, bueno, dende fai moitos anos, dos anos 70, 60, xa había solistas mulleres. O que pasa que a mellor eran de corda, instrumentos de corda, e non se vían instrumentistas mulleres. Pero entonces ti ves agora mesmo que a nivel recoñecemento do o que falábamos antes, que o mellor para postos de moita responsabilidade, sigues notando que pode haber como esta doble vara de medir? Ou no recoñecemento das capacidades, quero decir, das músicas? No, sí. Porque é que xa che digo, o instrumento é moi importante. Depende moito. Bueno, sí. pero aí xa estamos vendo como unha discriminación en sí. Exacto, entón, non? totalmente. Despois tamén, porque hai unha falta de referentes. Non? En plan, con instrumentos de vento madeira, nos que se incorpora o oboe, pois xa, bueno, eso xa vai sendo moito máis miso, de feito agora creo que hai moitas máis mulleres que homes tocando o instrumento, non? Pero, por exemplo, no vento metal e percusión, bueno, percusión ainda bueno, pero no vento metal, trompeta, trombón, ainda sigue sendo un instrumento bastante de homes. Non se ven tantas mulleres. Exacto. E unha muller que queira ser... Bueno, en percusión tamén aínda tal, pero, por exemplo, unha muller que queira ser trompetista, solista ou tal, non é imposible, porque as hai, pero é moito máis difícil de ver, non? É moito máis difícil de ver. Como que hai aínda menos camiño por andar. Exacto, ou mesmamente na orquesta, ser, por exemplo, solista, primeira trompeta que vai a ser a xefa da sección non destas trompetas. Non é tan fácil de chegar igual. É máis difícil de ver, polo menos, de ver. E ao mellor noutros postos, xa non só de intérprete, pero ao mellor a hora de compoñer ou a hora de dirixir... Claro, ahora veñen estes... Claro, falábamos de orquesta, falábamos de solistas, e agora falamos tamén de composición e dirección, non? Que son outras categorías que, claro, que toda a historia da música foron homes. Claro. Toda a historia. Era o que che decía antes dos grandes referentes. Porque nos escoitamos de Mozart, nos escoitamos de Beethoven, nos escoitamos de Schumann, todo o meu repertorio é de homes, escrito por homes. E despois, normalmente, ata agora, sempre un concerto de orquesta foi dirixido por un home. Entón, claro, isto agora estáse a cambiar un pouco. Estáse facendo bastantes... bueno, avances, non? Porque, bueno, agora xa se empezan como a recopilar, a buscar obras de compositoras de outros tempos. Imagino que tamén grazas a investigadoras da música que tamén están totalmente, aí... de musicólogas, de investigación, etcétera, que queren recuperar pois certas obras de compositoras esquecidas ou que non se valoraron no seu tempo, non? Que importante, claro, totalmente, a hora de referentes. Exacto, e despois tamén darlle ese espazo no día de hoxe ás compositoras actuais. Claro. Exacto. Por exemplo, había un programa, ou seja, nunha das orquestas de Berlín, creo que foi a tempada pasada, pois fixeron un programa de decir, en todos os concertos ten que haber unha obra dunha compositora. Joa, pois que importante. Sabes, iso, en plan... Sí, son pequenas cousas que fan unha diferencia. Exacto. E sobre todo, máis que nada, para ver todo o programa, todo o repertorio que hai que non coñecemos, que algún será peor, algún será mellor, claro está, porque tamén... Bueno, claro, pero tamén no caso dos homes, claro. Total, pero despois aínda é máis fácil que a mellor non... as mulleres tampouco non haxa tan mellor tanto programa tan bo como dos homes, porque tampouco tuveron as mesmas oportunidades no seu día como para estudar, como para desenvolverse, como para probar as composicións, a experimentar, e que foron persoas moi limitadas. Entón, tampouco non se lle pode pedir a unha persoa que dé tanto se ya estás limitando. Non, é que ademais, a parte diso, outra cara de moeda é que supoño que con tantísimas limitacións as mulleres que chegaban aí tiñan que ser as mellores. As mellores de todo, porque como foras igual de, entre comillas, claro, mediocre que a un home, non ibas chegar ao mesmo sitio nin de broma, claro. Total, homes mediocres hai moitos, pero teñen o espazo moito máis fácil de ir, porque teñen o espazo. Pero claro, para ser muller tiñes que ser boísima,
Ainda así non tiñas o mismo nivel de formación, claro. Totalmente, seguramente. Claro. Entón, ou de poder chegar ali. Claro. Porque Que, a mellor tampouco non tiñas o apoio familiar xa directamente claro, na casa. Sí, iso é sabes? outra. Porque a mellor A nivel social. A nivel social xa había outras ideas. Outra concepción do que era unha muller, claro. A muller non iba a poder estudar nunha universidade ou etcétera, etcétera. Entón, sí, a mellor hai composicións de certas mulleres, pero a mellor de que aprenderon música e despois, despois na casa pois intentaron experimentar, etcétera, etcétera. Xa. En plan... Sí, tiña que ser outro camiño. Exacto, e despois hai mulleres que de verdade desenrolaron a súa carreira profesional, universitaria e poideron lograr pois cousas enormes. E cada día máis, supoño, espero. Claro, en relación coa época que estaban vivindo. E xusto falando disto, ti agora mesmo estás desenvolvendo os teus estudos, que xa estás rematando casi a túa carreira. Sí, por fin. Dirixida. Pero é culpa miña, que non paro. No, pero pareceu moi curioso cando me pasaches a túa información, que estás desenvolvendo os teus estudos xa casi rematando, dirixida por unha muller, pero tamén estás traballando na túa orquestra, dirixida por outra muller, o sea, a directora da túa orquestra é outra muller. Eu non sei como de común é isto, se tuveches sorte, a verdade, e tamén un pouquiño, bueno, como vives ti estar dirixida por dúas mulleres, se realmente, porque xa estuveches antes dirixida por moitos homes, se realmente se nota o mellor, bueno, a diferenza na mirada, bueno, non sei, que me contaras un pouquiño todo. Sí, claro, en plan, eu estou agora a facer concert exam, que é como unha especie de doutorado, por así dicilo, na interpretación do meu instrumento, que é o último grado. Espero antes de brao xa non ser máis estudante, por así dicilo. Pero, claro, eu quixen facer este doutorado máis que nada porque na universidade onde estudei o superior, o que é o ciclo, bueno, superior, bachelor, e despois o máster, entrou unha nova profesora coa que me dixen, jova, porque non? Interésame traballar con ela, ver o seu punto de vista, etcétera, etcétera, non? Ela é Viola Wilmsen, e claro, para min, tanto ela como despois a miña directora principal da miña orquesta, que é Joanna Malvitz é a primeira muller, a primeira directora principal, o sea, a cargo dunha orquesta durante un contrato de 5 anos, en Berlín, nunha das orquestas de Berlín. Guau, a primeira na historia? Sí. Guau. Sabes? Entón, isto, claro, para nós na orquesta foi un antes e un despois, porque trouxo un público que antes non estaba, porque para moita xente é unha gran admiración que ela poidera lograr ese posto, non? O sea, tamén se notou a nivel de xente que, o sea, de nivel de público. Total. En plan, sempre que dirixe ela, porque ela non dirixe todas as semanas, ela ten unhas semanas contratadas e depois aparte temos como directores invitados que veñen a facer algúns proxectos. Pero sempre que ela dirixe, a sala está chea, eso é como un concerto de rock, pop, non sei. Entón, claro, a cidade tamén dáse conta dese avance social que hai. Claro, que iso tamén funciona como un termómetro social, non? De que a xente realmente apoia que se dean estos avances. Totalmente, totalmente. É o mesmo. E despois Viola Wilmsen, pois tamén é como un referente para min, porque, vale, aparte de ser muller, é solista do boi nunha doutra das orquestas en Berlín. Isto do boi tamén. Exacto. Claro, porque a miña profe. Ah, vale, claro. Sí. Vale. Despois tamén ten os seus proxectos, colabora con outras orquestas, e despois tamén agora é profesora nunha das universidades de Berlín. Entón, jova, ter estes exemplos tan cerca, tan perto de min, pois queres ou non, pois faise con máis realidade ambicioso, mentres que un quere ter. O que falábamos antes da importancia das referentes tamén despois nas nenas, bueno, e nas músicas novas como a ti, claro. Sí, totalmente, por que non? Porque pero decíasme que non é o máis común tampouco, non? Non é o máis común porque, por exemplo, como dicía o caso da directora, é a primeira muller directora principal dunha das orquestas en Berlín. Que aí tamén vemos que a veces parecenos que xa está todo conseguido e que xa, bueno, a sociedade avanzou moitísimo, pero estamos vendo que xusto chegou agora en toda a historia, non?
Sí, total, e despois tamén estáse facendo unha gran aposta por invitar a directoras mulleres como directoras invitadas, non? Unha semana e tal, pero, bueno, tamén vese un pouco a reacción da orquesta, dos músicos, que non desconfiada, que son máis reticentes, igual. Pero están a ver como vai. Xa, sabes? Que ao mellor poñen máis os ollos que se fora un director home. Sí. A veces, hai un pouco ese rascón. Estábamos falando así do desenvolvemento da túa carreira, ti ahora mismo vives e traballas en Alemaña, pero, bueno, proxectos como o teu disco Ecos de Breogán e as túas colaboracións que fas tanto coa Sinfónica de Galicia como coa Orquesta de Cámara, bueno, deixan ver o que falábamos antes, non, o teu apego con esta terra. Eu non sei se a túa obra tamén é unha maneira, un xeito de reivindicar o papel das creadoras galegas, non, na música. A ver, sí, eu creo que sí, non? Porque non sei se a un nivel máis ou menos consciente, pero... Claro, sí, en plan, eu creo que sí, porque é como os exemplos que agora teño en Alemania con estas dúas mulleres, pois eu espero tamén poder ser un referente para as nenas que están estudando agora no conservatorio ou queren pois facer unha carreira musical. Claro que, como dicíamos, dependendo en que disciplina musical queras crecer, pode ser máis fácil ou máis difícil. Xa as carreiras de por sí xa son difíciles. Sí, bueno, claro. Porque teñen moito risco. Sí. Pero eu creo que sí, sobre todo porque eu creo que foi unha primeira tamén en San Sadurniño, porque antes tamén había xente que tocaba instrumentos, eu fui ao conservatorio, o que pasa que a diferencia creo que pode ser que eu fui unha que... Como que se profesionalizou a tanto nivel. Sí, que puiden sair, que poden facer moitos proxectos, dende moi nova, e creo que máis que nada que é a maneira de visualizar de que hai moito máis aí fora e que se pode conseguir, non? En plan, da igual de onde veñas, de que tipo de familia veñas... Que importante que se... Porque a miña familia non era músico, gustaban da música, pero... Sí, como pode ser calquera familia que goste da música. Exacto, e tiñan quizáis unha disposición hacia ela, pero nunca tiveran a idea de estudar música nun conservatorio, ningunha escola municipal, nin nada. Entón, é salir do cero ao todo, non? E ir facendo, pois, proxectos, presentándome aquí, tamén, eso, tive moito apoio dos meus pais, de eso, de dicir, bueno, pois, ou non xotes. Claro. Entón, preséntate aquí, claro, vamos aquí a facer... O que falábamos antes, que era moi importante o apoio. Total. Eu, que me parece fundamental, pero xa non falo tanto ao mellor do apoio da familia ou do círculo, senón ao mellor máis a nivel institucional. Ao mellor que pensas que pasos se poderían dar para poder axudar máis ao talento feminino na música ou ao mellor, bueno, no conxunto das artes, para que non siga pasando o que ti dis ou que ti dicías, de que ao mellor vexamos nun festival que os grupos femininos ao mellor son o 1% e estas Claro, cousas. máis que nada, pois eso, abrirlles camiño para que poidan ter ese espazo igualitario. Non ten que ser máis, menos, por suposto, sino simplemente igualitario. Ter a esas mulleres en conta, non? E que queren ofrecer. Simplemente saber o que queren ofrecer, que proxectos son... Escollidarlas en igualdade de oportunidades. Totalmente, simplemente que poidan ter ese espazo. E unha vez que poidan acceder a ese espazo, pois xa se verá, non? En plan, que nos poden ofrecer, pero igual que os homes. Como se poden presentar eles ou ter en conta eles, pois para eso, para un cartel de festival ou para unha proba ou para... Sí, como telos en conta en igualdade de oportunidades. Sí. Bueno, estuvemos falando un pouquiño xa dos teus inicios, do teu presente, gustaríame ver ti tamén como ves ao mellor o futuro das mulleres, non? Na música. A ver, eu creo que ten que ir a mellor porque todo a historia di que estáse avanzando, estáse desenvolvendo ben todo este camiño. Que pasa? Tamén o mundo político agora mesmo non é o mellor que temos. Entón todo pode volver para atrás, por eso non pinta ben, pero bueno, vamos ter esperanza de que todo debería seguir este curso que estamos tomando, de que
cheguemos a un momento de igualdade de oportunidades, e que eu espero que con estes referentes que cada vez haxa máis nenas que se adentren, que digan, bueno, pois eu tamén o quero tentar, etcétera, etcétera. E xa para ir acabando, se lle puideras dar ao mellor un pequeno conselliño ou algo que dicirlle a esas nenas que ao mellor están agora empezando ou queren empezar no mundo da música ou teñen algún tipo de vocación artística? Pois... Bueno, simplemente que nada, que hai que traballar moito, sexa son moi muller. É moi sacrificado, pero, aínda que a mellor nos a ser mulleres, dependendo en que disciplina, a mellor hai que esforzarse un poquinho máis para facernos ver, non? Para encontrar ese oco, esperemos que pouco a pouco ese espazo ábrese só, non? Que non sexa un esforzo extra, senón que este preparado para todos. Que te podas esforzar igual. Exacto. E que é difícil, pero como a calquera carreira, pero que tampouco non é imposible, porque eu, por sorte, tamén o puiden conseguir. É que ao final, cando se consigue, é moi gratificante. Claro, son un exemplo vivinte de que eu pude conseguir, que etcétera, etcétera, e que todo está cambiando. Xa non só, isto que dame antes de dicir, pero tamén é importante tamén falar un pouco de... Por exemplo, cando estábamos falando antes da miña profesora e a directora, non? De orquesta, que tamén xa non é só o que se ve fora, non? Que todos son esos logros, todos esas, sino tamén como lidiar iso na casa. Porque, por exemplo, creo que para min son unhas grandes referentes tamén, porque son unhas mulleres na que na vida familiar son os protagonistas laborais. Non? As mulleres sempre fomos as que acompañamos, as que hemos apoiado, as que temos que ficar na casa, as súas parellas, porque teñen fillos, etcétera, etcétera, claro que traballan, son homes que traballan e teñen o seu tal, tamén a súa vocación, as súas carreiras, pero seguramente son traballos con uns horarios e unha carga de traballo máis normais. E aquí, a mellor, as protagonistas profesionais laborais son elas. Claro, é como ceder ese protagonismo, ese espazo tamén se ten que traballar na casa. Entón tamén creo que isto tamén é importante de visualizar que esas mulleres tamén teñen un apoio na casa moi importante. Xa, que ao final a igualdade non se consigue camiñando soas. Exacto. É o que falamos. Que, o sea, nós temos que loitar, pero tamén necesitamos que eles tamén loiten por nós. Claro, que os homes poñen da súa parte, claro, efectivamente. Eu creo que tamén é un bo exemplo non só para visualizar esos logros que elas fan por sí mesmas, por ser as protagonistas da súa vida e de ser tal, sino que tamén teñen unha labor de conciliación e despois que tamén eles, os que tamén poden facer outro rol. Exacto, sí. De acompañar, de apoiar. Un punto super importante a ter en conta. E nada, xa para rematar, como os falábamos antes de referentes e o importante que son, gustaríame que ao millor, o que se che ocurra así no momento, pero ao millor rescatar algunha obra, ou ao millor non obra específica, pero algunha intérprete que para ti sea un referente, ou que che guste moito, ou que queiras deixar tamén para que poidan ser máis coñecidas. Sí, por exemplo... Bueno, estas dúas mulleres son xa un referente do que estamos a falar, pero, por exemplo, no meu debut discográfico Ecos de Breogán, tamén por mostrar o meu compromiso coa figura da muller no mundo da música, pois gravei unha obra de Elizabeth McConkie, que é unha compositora inglesa do século XX, que foi unha persona, unha estudiante que conseguiu premios en concursos de composición, que gañou moitas, no mesmo concurso, pois, por exemplo, a Benjamin Britten, que é un compositor inglés de renome, pero coñécese a él e non a ela, que foi, por exemplo, nese concurso que engañou. Logrou desenvolver unha carreira compositiva, chegar a ser profesora na universidade e todo, e que agora estás empezando a recoñecer. Xa. Entón é un pouco esa labor de volver a buscar, de encontrar, de investigar, porque había xente, o que pasa que había mulleres, pero non tiñan o espazo para... Como actuais contemporáneas... Pois
como intérpretes, eu gosto moito, por exemplo, da violinista Janine Jansen, porque tamén é unha muller que eu penso que é moi natural e que baséase todo a súa música no arte, non? Non sei, non é un produto ela, sino que ela... Vive para iso. Exacto, sí. Pois moitísimas gracias polas recomendacións, bicharemos todas, se nos coñecíamos agora xa as vamos coñecer, e nada, darche moitísimas grazas por facer un oquiño que sei que non tes fácil para vir, con isto despedímonos ata o próximo episodio, moitísimas grazas por estar sempre aquí tamén.